Don't care about the
Pam, param, pam. Pam, param, pam, panda, pandeiro, xoxoro. Neste Nadal, os animais da sabana nos axudan a cuidar a natureza reciclando. Reducir, reutilizar, reciclar. Reducir, reutilizar, reciclar. Reducir, reutilizar, reciclar. Así é como podes reducir. Salisa de regalos te preparas a facer. De eso aquilo que vayas a sobrar. Penso que precisas non te vayas pasar. Regala só, isto temos que reducir. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Estas son formas para reutilizar. Se xoguetes antigos xa non pensas usar, é mellor que os regales a que ledo estará. Contamos os regalos, entregar os papéis, podes facerte algo lindo terás. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. E non esqueces reciclar. O que estea mal estado do punto limpeira, non tires o teu lixo en calquera lugar. Papel na cor azul, plástico na amarela, todo no seu lugar para poder reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Reducir, utilizar, reciclar. Agora todos juntos, chicos e grandes, o poden facer. O planeta que acabo de aparecer. Reducir, utilizar, reciclar. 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 Pam, param, pam, panda, pandeiro, xoxoro, xo. Esta canción contanos a historia de Papá Noel que cando chega a sabana para repartir os regalos ao ver aos guepardos ten medo. Imos vos contar a solución ao problema. A mi Noel
pam, param, pam. Por certo, chicos, cando imos ir a un bosque autóctono galego? E que é un bosque autóctono? Un bosque autóctono é un bosque que ten plantas, árbores, máis animais originais desa zona. Así que un bosque autóctono galego ten as especies originais de Galiza, non? Claro! Ah, pois eu quero ir. Nós tamén! E que especies hai nos bosques autóctonos galegos? Nos bosques autóctonos galegos podemos atopar diferentes especies vegetais, como por exemplo o carballo, o castiñeiro, o piñeiro e o sabugueiro, entre outros. E non hai máis especies? Sí, tamén hai outras especies en peligro de extinción como o oso pardo, o aguilucho pálido e o aguilucho cenizo. E non os esquecedes do toso, que é unha especie moi importante en Galicia. E que vos parece se vamos con eles ao bosque autóctono galego? ¡Estupendo! Por que debemos coidar os nosos bosques autóctonos? Porque nos aportan moitas cousas boas, Como oxígeno, alimentos, variedade de especias, Madeira prima. Coidemos os nosos bosques autóctonos. Este ano, os nenos e nenas de cuarto a Florida queremos axudar a ter un Nadal sostible. Reutiliza a túa roupa. Non os xoguetes que non uses. Non merques por mercar. Deste xeito axudarás aos bosques autóctonos galegos. Neste Nadal, imos reforestar. Queremos un Nadal sostible. Coida moita natureza e os nosos bosques. Queres facer un agasallo diferente, responsable co medio ambiente, agasalla esta árbore. Agasallo para ti que nos beneficia a nós e tamén ao planeta. Neste Nadal agasallaredes árbores autóctonas? Sí. Por que? Porque así cuidamos a natureza e o medio ambiente. E por que é importante? É importante porque danos oxígeno, que é fundamental para nós. Porque temos que devolver as árbores aos bosques. Porque o que collemos e cortamos o temos que devolver. A reforestación é moi importante. Neste Nadal agasalla árbores autóctonas! Todos vostedes as 4 palmas. Un forte
Con un sombreiro de pallas, un galego a Belén foi. Mentras adouraba o neno, comeu o sombreiro boi. Deixade os pastores